Para que imaxes como esta de mariñeiros preparándose para faenar e barcos saindo a mar siga sendo un dos referentes da economía da Mariña da provincia, é importante o apoio das administracións. Os patróns maiores da 7 confraría dos pescadores e da agrupación de mariscadoras reuníase este luns co presidente da Deputación para abordar a situación que atravesa o sector. Neste caso, o organismo provincial ven de renovar a axuda de 3.000 euros a cada unha delas, en total 21.000. Un sector fundamental para a nosa provincia, e é fundamental non solamente desde o punto de vista empresarial, sino tamén de todo o que está relacionado con esta actividade, como é a actividade hostelera, a actividade turística, todo o que move e dinamiza a Mariña é, en gran parte, o sector pesqueiro e a actividade industrial de Alcoa. Por iso, desde o organismo provincial priorízase este sector a hora de optimizar os recursos e que as mesmas axudas para todas as confrarías, algo que non sucedía hai uns anos. Solo viña destinado a 4 cofradías que éramos as que tiñamos marisqueo a pé. Entonces mandábanos, tiñamos que destinala a semilla. Pero as prioridades son outras, sobre todo para a supervivencia das confrarías máis pequenas como a de Foz, que este ano recibe por primeira vez a axuda e que están a atravesar por momentos moi complicados. Os barcos van a menos, vanse a puertos grandes, Burela, Celeiro, aquí en Celeiro. E claro, as confrarías pequenas van quedando sin barcos, sin lanchas da frota artesanal, baixan xa os cupos, todo é baixar, é quitar dun lado, quitar do outro. Se non vendemos, tampouco non hai ganancias. Entonces, son cofradías que se non temos axudas, pois tampouco non poderíamos salir moito adelante. E logo estas axudas da Diputación que nos veñen de maravilla. Sin elas, pois, é difícil, sin todas estas axudas é difícil salir. Para as máis grandes, como Celeiro ou Burela, as axudas teñen un claro destino. Sempre para gasto de funcionamento, é dicir, para gastos correntes, tanto luz como agua, como as cofradías da Mariña, hai que ter en conta que agora ninguna de nós, excepto Ribadeo, gestionamos a lonxa de peixe, que é o que realmente che daba algo de margen de maniobra económicamente, co cual toda canta axuda veña é ben recibida. Evidentemente, desde a Diputación, que é o organismo máis cercano que temos fora do Concello, evidentemente é sempre ben recibida. A Deputación tamén destinou 30.000 euros á promoción dos produtos do mar, como a Festa do Percebe de Celeiro ou do Berberecho de Foz.